A oferta paisaxística e patrimonial que ofrece Sanxenxo é moi variada e as posibilidades de coñecelas son amplas. Unha delas corre a cargo de Andrés Rodiño, un mozo da vila formado como guía turístico que puxo en marcha os free tours, unhas visitas guiadas pola vila nas que os participantes pagan o que consideran. O que significa que é un tour de libre acceso, non? Hasta que se cubran as prazas, digamos. Se hai 20 plazas, pois hasta que se cubran as 20 plazas, por exemplo. Ao final do tour, pois cada un dá a súa aportación, o valor que quera cada un, non? Se lle pareceu ben o tour ou a experiencia, pois dará o que desese, non? As súas principais rutas céntranse en Portonovo. Os free tours permiten coñecer a vila de Portonovo e a súa historia dunha maneira diferente. Empezamos a ruta na lonxa, onde está todo o pescador. Ali, falamos un poquinho de introducción histórica de Portonovo, que, xa se dice que existía no século XII, aínda que os escritos fala do século XVI, pero, xa parece ser que existía no século XII. Despois explicamos un pouquiño o traballo da lonxa, a subasta, e falamos tamén un pouquiño do traballo das redeiras, que é moi importante para o sector da pesca, non? As rutas non só permiten coñecer os paisaxes e a historia de Portonovo, senón tamén lendas como as visitas de piratas. No ano 1622 foi. 5 anos antes habían arrasado Cangas, os piratas, e a xente de aquí non estaba un pouquinho asustado, non sabían que facer, se irse do pobo ou contraatacar. E ao final, contraatacaron e esperaron aí na playa de Caneliñas, que está aí abaixo. Esperaron os piratas e incluso, mataron a 100 piratas, apresaron outros tantos, puderon combatir e o resto dos piratas ao final se foron. Ante o bo trato recibido polas visitas, Andrés estudará a posibilidade de ampliar os free tours a outros puntos de Sanxenxo e incluso a Combarro. Os interesados en apuntarse poden facelo a través da web www.sanxenxotours.com.